O veciño foi ao monte cortar leña e a veciña foi ao río lavar a roupa. Mentras a veciña lavaba no río, de repente, dende río arriba, un pexego enorme viña baixando a mudiño. Dómburaco, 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 dómburaco. Ai, que pexego tan grande! Nunca vi un pexego así de grande. Vou levalo a casa para ensiñarllo ao veciño. A veciña cargou co pexego. Marchar. Chao, chao. A veciña cargou co pexego e volveu para a casa. O veciño dixo: "Ai, miña nai, isto si que é un bo pexego. Imos abrilo." Si! E xusto cando vai cortalo, pácalo! De dentro do pexego apareceu un bebé. Ai, miña nai, isto si que é algo misterioso. Seguro que este neno é un agasallo do ceo. Si, chegou ata nós por algo. Como naceu dun pexego, chamarase Momotaro. O nome Momotaro significa o neno do pexego en japonés. O veciño e a veciña criaron a Momotaro con moito cariño. Pasaron os anos. Momotaro medrou forte e recto. Un día dixo: "Avó, avoa." Que pasa, Momotaro? Escoitei que os demos da illa dos demos están facendo sufrir a xente da aldea. Xa, vexo. Vou ir derrotalos. Hola. Hola. Que queres? Momotaro, de verdade vas ir? Será unha viaxe perigosa. Aínda así, teño que ir. Marcho, que teño que marchar. Está ben. Entón, leva isto contigo. Son boliñas de millo doce chamadas kibidango. Axudaranche cando o necesites. Moitas gracias. Momotaro colleu as boliñas e partiu cara á illa dos demos. Por o camiño, de repente, apareceu un can e dixo: "Momotaro, Momotaro, ti que levas ao cinto kibidango, dáme unha boliña, por favor. Si que chado, queres comigo á illa dos demos. Si que chado, si que imos xa, si que imos xa, eu te iré." Mordeu, o mono rabuñou e o faisán atacou dende o ceo. E ao final os demos rendéronse e prometeron non volver facer daño á xente da aldea. Cando Momotaro regresou á casa, o velliño e a velliña alegráronse moitísimo e así a paz volveu á aldea. E Momotaro e os seus amigos viviron felices para sempre. E conto rematado, conto contado.